Hoxe, os nenos e nenas de quinto B imos representar unha obra de teatro titulada Cousas de nenos e cousas de nenas. Espero que vos guste a actuación. Luciño, pero ti es malísimo. Viva Modiño! Anda, vai para o banco. Podo xogar? Non, Sara, como vas xogar o fútbol? Anda, vai xogar coas nenas que están facendo adornos para a aula. Pero non quero xogar ao fútbol. Non, pero non quero xogar facer adornos que van a clase. Quero xogar con vos ao fútbol. Que ten de malo? Que ti és unha nena e as nenas non xogan o fútbol. Os nenos non me deixan xogar con eles. Nunca me deixan. Di que o fútbol é un xogo de nenos, e non é verdade. Tranquila, Sara. Claro que non é verdade. Non hai xogos de nenos, nin xogos de nenas. É que é injusto. Luisinho estaba parado ali, sen facer nada. Non tiñan ganas de xogar. Antes de comezar a clase de matemáticas, íbamos a falar de algo que aconteceu no recreo. Vos pensáis que hai actividades só para nenos ou só para nenas? Pois claro que sí, as nenas non poden xogar o fútbol. Por que non podemos? Sí que podemos. Eu xogo todos os días. Pero ti és unha nena, por que non xogas xogos de nenas? A ver, nenos, íbamos falar tranquilamente sen pelexar. Vou poñer un exemplo. A vos parece vos ben que sexa mestra? Sí! Pois hai moitos anos, cando eu comecei a estudar para mestra, era un pouco raro que as mulleres estudaran. Despois as persoas foron dándose conta de que para estudar se precisaba razoar, pensar e dedicarlle horas a ler. E iso podían facelo tanto mulleres como homes. E mofabanse de vostede? Un pouquiño. E non lle daba vergolla que se mofase? A verdade, non moito. Tive a sorte de que na miña familia me ensinaran desde moi pequena que podía facer o que tivera gañas de facer. Eu, cando vou a casa da miña avoa, gustame rubir as árboles cos meus irmáns. Pero eles din que é un xogo de nenos, e eso dame vergoña. Contaste algo? Cando eu tiña uns 15 anos, axedáballe ao meu pai no seu taller mecánico. A él encantaba ensinarme como funcionaban os motores dos coches, e a mí encantaba aprender. Algúnas veces pasaba un pouquiño de vergoña porque os nenos do barrio dicíanme cousas, pero logo pensaba e prefería facer o que me divertía, que era axudar a meu pai. Pero isto de homes é o mesmo que vos dixen antes. Para arranxar coches fai falla. Saber de como funcionan, ter moito cuidado e usar as mans e a vista. Todos homes e mulleres podemos facelo. E para xogar ao fútbol se necesita 2 pernas para correr e 2 pés para darlle o valor. E eso temos, tanto nenos como nenas. Pero Luciño ten 2 pés, pero non dá un. É que a mí non me gusta xogar ao fútbol. A min gústame facer poemas nos recreos e crin que si quedaba iban rir de min. Casi todos os libros que ten a miña nai foron escritos por homes. Entón, que aprendemos con esta charla? Que non hai xogos nin de nenos nin de nenas. Que podemos xogar o que teñamos ganas. Que todos podemos facer o que queramos, sen ter en conta que somos nenos ou nenas. Moi ben, entón propoño que a partir de hoxe nesta aula cada un poda xogar o que lle guste. Parecemos ben? Sí, é un trato. Hola, meu amor, vamos Ben, xa fixeche a comida. Ainda non. Ia pasar mercado, algo xa precociñado. Entón, podes axudar na cociña? Queres me axudar na cociña? É que cada vez que te vexo cociñar parece moi divertido. Ao principio cría que era cousa de mulleres, pero hoxe aprendimos que non hai xogos nin xogos de nenas nin xogos de nenos e que podemos facer o que teñamos ganas. Entón, podes axudar? Claro que sí.